Ola, veciñas e veciños de Trasmiras, son Benito, nacín, crieime e vivo no pobo dos Pardieiros, son bombeiro forestal, conductor de motobomba, e decidín unirme a esta candidatura do BNG porque somos capaces de levar a cabo os grandes proxectos que este Concello necesita, ser mesmo os grandes proxectos que se nos prometen cada 4 anos, pero a día de hoxe seguen sen cumplirse. E creo que tamén somos capaces de algo que é moi importante, que é cuidar dos nosos povos, as pequenas cousas que os nosos povos necesitan, que actualmente algúns sufren un abandono importante, como podedes ver aquí. Por todo isto, pido o vosso apoio ao BNG e grazas.